todas e a todos. Non vai haber nunca ningún plan de normalización lingüística no ensino que por sí supere a situación, a dramática que vive o noso idioma, pero non vai haber ningún tipo de superación que, sin contar con unha reforma realmente integral da situación do idioma nas nosas aulas, poda ser unha realidade. Non podemos nunca pensar que todos os males que a día de hoxe padece o noso idioma pola acción do goberno ou a inacción, en algúns casos, se van solucionar dentro das aulas, pero sen que as aulas xoguen un papel absolutamente fulcral e fundamental, non vai haber solución. Hai a día de hoxe un 24% de alumnas, sabemos que cando rematan a súa escolarización obrigatoria aseguran elas mesmas que non se sinten capacitados para vivir con normalidade en lingua galega. E iso é unha das bases fundamentais que recolle xa a Lei de Normalización Lingüística, que o alumnado que remata a escolarización obrigatoria teña as mesmas competencias nos dous idiomas. O que estamos pedindo é dignidade por o noso idioma e as mesmas garantías que en calquer outro idioma. Nós non queremos ser máis que ninguén, queremos ser igual que todas e todos. E a día de hoxe eso nos centros educativos non é unha realidade. Non é unha realidade porque entran máis alumnos galegos falantes dos que saen. Non é unha realidade porque a educación estáse convertendo tanto nos centros públicos como nos centros privados e concertados nunha realidade de desgaleguización do noso alumnado. E iso ten evidentemente unha responsabilidade gubernamental e o decreto 79 de 2010 foi un claro exemplo. Vimos agora mesmo de conmemorar o 10º aniversario da implantación deste decreto e a realidade evidentemente terrible, non? Todas os estudos demoscópicos, os informes do Consello de Ministros do Consello de Europa, todo indica na mesma dirección que ou se acometen reformas urxentes ou evidentemente camiñamos cara a un precipicio de previsións moi lamentables para o noso idioma. Creo que o paso que acabamos de dar agora con moitas organizacións para ponernos de acordo sobre unhas bases comuns, creo que é un paso moi importante. Agardamos, ademais, que outras organizacións que decidiron non sumarse inicialmente a esta proposta se acaben sumando. Tamén esperamos, como decía previamente Marcos Maceira, que a partir de agosto deste ano haxa realmente, aínda que sexa por obriga legal, algún tipo de cambio normativo que realmente dé a resposta á situación, pero é obvio que se non existe tamén unha complicidade por parte de toda a comunidade educativa, comezando polo profesorado e seguindo tamén polas familias e o alumnado, evidentemente cualquiera proposta sería un fracaso. Por tanto, temos que camiñar nesa dirección de buscar consensos, de buscar amplos espazos de encontro para que superemos a situación actual do noso idioma, e nese camiño, desde logo, a CIG Ensino sempre vai estar.